O Concello de Taboada puxo en marcha un curso de taekwondo, unha bordadeira de coiro e un curso de inglés para adultos. Estes cursos comezarán o día 15 deste mes. Pero antes, aínda queda moito entroido por diante. Serán uns días intensos en Taboada. Todo comezará mañá venres e faino cun espectáculo de maxia e contacontos. Será ás 8 da tarde no local social da antiga Casa Cuartel. O sábado continúa a festa ca ruta Oso Vitivinícola, o domingo festa todo o día co caldo de osos, pero a cousa non remata aí. O luns, festa rachada para os máis cativos. É o momento do baile infantil de Entroido ás 5 da tarde no Centro Cívico. Haberá payasos, colchoneta hinchable, xogos e agasallos para todos os nenos. O remate para poñer forzas, unha chocolatada para os máis cativos. E xa pola noite será a quenda dos máis maiores, onde terán a oportunidade de pasalo ben na festa organizada para eles. Será tamén no Centro Cívico, pero ás 11 da noite. Así que xa saben, non teñen excusa para aburrirse estes días en Taboada.